Hola, son Jessica Failde e hoxe falarei sobre o libro O Enigma de Caronte do autor galego Carlos Vilasexto. Este autor recibiu numerosos premios como o da novela juvenil grazas ao libro Alén da Aventura. Escollín este libro xa que con só leer o resume que presenta trae ao teu corpo unha curiosidade que xa queres saber o sucedido nel. É unha novela protagonizada por unha adolescente que pasa o seu último verán rodeada dos seus compañeros e ten unha mensaxe misteriosa que escribiu o seu amigo e, polo tanto, ten unha serie de traxedias. Escribiuse no ano 2016 cando o Estado Islámico acabou coa vida de 184 persoas. A historia é contada por un amigo do detective ambientada nunha vila que as persoas que a habitan saben todo sobre eles. Para min, este autor escribe dunha maneira espectacular, xa que enténdese sen ningún conveniente, é moi fácil de liña de ler, e cando a lees parece que estar vivindo a historia en primeira persoa. Espero que vos gustase esta pequena introducción que vos fixen sobre el e vos animedes a leelo.